En un reel anterior enseñimos como limpar a bromelia. As bromelias hai moitísimos tipos delas e a que vos enseñei outro día é unha que soporta moi ben o exterior, soporta o fango e soporta o terreno seco, o sea que esa das en todos os terrenos, pero hai outro tipo de bromelias que non. Esta que teño aquí escondidiña, que teño todo isto para podar, é outro tipo de bromelia, habedela de reconocer porque ten. Agora véndense moito que están botando o tallo floral. Hai tipos de bromelias que se dan no exterior, outras danse solo no interior, e hai tipos de bromelias que cando florecen morren, e outras non. O sea, pero esta que teño aquí, que tamén é unha bromelia, sabedes o que é? Unha piña. Hai piñas ornamentales, que dan unhas piñas así chiquitinas e que non aguanta moi ben estar fora da casa, o sea, no exterior non lle gusta, pero hai outro tipo de bromelias de piña de exterior que sí que se dan fora. Xa veremos se esta logra dar piña, pero era pola curiosidade de dicirvos que as piñas tamén son bromelias.